Boa tarde a todos e a todas. A verdade é que despois desta maravillosa presentación impón un pouco falarvos, pero tentarei non facer o mellor que poida e saiba. Como moi ben dixo Vicente, son a editora xefe da revista Cult. Tranquilos, non vos vou facer un exame nin pedirvos que ergades as mans para demostrar que coñeces a revista, aínda que nunca estaría de máis ver unhas cantas mans amigas saudando dende aí. Así que hoxe estou aquí para falarvos do galego e as tendencias. En realidade, gustaríame simplemente falar de moda. De moda e tendencias. Pero creo que hai moito que dicir sobre a relación que existe entre este eido e a lingua. Pero antes de pasar ao miolo da cuestión, gustaríame comezar facendo un pequeno recoñecemento. Eu son moito de andar a investigar que é o que se leva ou non se leva, que volve, que marcha, que noidades estéticas hai por aí, mesmo que marcas dan que falar, porque hai algunhas que, sinceramente, dan moito que falar, e non sempre polas mellores razóns. Aí tedes, por exemplo, o caso de Vetements, que se empeñan un ano e outro en demostrarnos que a bolsa do IKEA pode ser o mellor complemento de moda, aínda que é dubidoso gusto. En realidade, o que a mí me gusta é pois andar a mirar que tendencias hai na outra punta do mundo, estas cousas que se están a desenvolver, eu que sei, en California, en Nova York, na China, no Xapón, e que corremos o risco de que cheguen ata nós e que, por unha casualidade da vida, mesmo nos muden a nosa. Non sei, chamádeme previsora ou simplemente curiosa. É o que ten, supoño, ser a editora xefa dunha publicación como Cult, que acabas desenvolvendo este tipo de tics profesionais e caendo no círculo das tendencias dun xeito un tanto obsesivo. Pero tamén penso que fago todas estas cousas porque, no fondo, teño un sentimento de recoñecemento, porque valoro o traballo que hai en favor da innovación, esa creatividade, a emotividade que hai detrás do traballo de xente como deseñadores e deseñadoras, eu que sei, artistas da maquillaxe e da peruquería, estilistas, decoradores e decoradoras, mesmo da publicidade de moda. Todo iso é, de algún xeito, un gran laboratorio de formas e de experiencias. E iso é algo que a min me estimula a nivel intelectual. Porque tendemos a pensar que a moda é simplemente o eido do frívolo e do superficial, pero, sen embargo, se rañamos un pouquiño a superficie, dámonos conta de canto hai de máxico e de inspirador detrás diso. E, de feito, por algo din que é a oitava arte, non sei? Pois, por iso mesmo. Así que, supoño que non vos costará moito entender que eu sexa unha desas persoas que defende a tope a idea de que as publicacións especializadas, as revistas de moda e tendencias, teñen algo que no fondo todos precisamos para espertar a nosa sensibilidade. É que son portas abertas ao amor por cousas tan cotiás como os patróns, a costura, cousas que todos e todas podemos ver nas nosas casas e que prácticamente non lle damos importancia, pero que en realidade sí a ten. Cousas como a creatividade que hai detrás do deseño dunha prenda, a maxia que teñen a artesanía do vestir, a fantasía do luxo. Todas esas cousas é o que nos transmiten as revistas especializadas. Iso é tamén
achéganos, ademais de as cousas que fan os grandes nomes da costura, tráenos tamén a visión que nas rúas se ten desa moda en letras maiúsculas, coa dose correspondente de subversión, de provocación, de desafío, e desa conxunción do máis alto da moda e o máis próximo a nós, nace algo moi, moi bonito, que non sempre somos capaces de valorar. Porque, para min, as revistas de moda son algo así como unha enorme vía de escape, como unha fonte de unha alternativa a unha realidade que, para sermos sinceros, non sempre está á altura das circunstancias. Ás veces simplemente necesitamos viaxar coa imaginación a un terreo onde o único que importe e que interese sea a beleza. E iso é o que nos proporcionan as publicacións especializadas. Así que, chegados a este punto, eu pregúntome, como é que, habendo tantísimas revistas de moda e tendencias, en Galicia non existía ninguna propiamente dita ata o 2016? Porque, sinceramente, é algo curioso. Pero, non sei, é que se pensamos na propia asociación de termos, tendencias en galego, para moita xente mesmo haberá algo raro nesa mestura, como se non lles rematase de cadrar, como se fosen a auga e o aceite. O galego e as tendencias, que cousa tan rara, non sei? Así que, como podemos explicar isto? Será que en Galicia non nos vai a moda, ou non sei, que non nos interesa o deseño, que somos inmunes por algunha maravillosa cualidade da nosa xenética á omnipresente fast fashion, o que é un tanto difícil, tendo en conta que a dous pasos de aquí temos o berce deste tipo de consumismo. Así que, tendo en conta todos eses factores, e pensando que non é moi doado que esteamos tan desconectados da realidade como para que nada disto nos interese, pensemos simplemente que hoxe temos entre nós a unha youtubeira como é Núria Espasandín. Así que non pode ser que vivamos desconectados. Ten que haber algo máis detrás diso. Porque se botásemos contas, decataríamonos de que aquí en Galicia temos tanta concentración de blogueiros e blogueiras como de vacas, sen ánimo de defender. E mirade que dicía Manuel Rivas que en Galicia había máis de 1 millón de vacas. Así que, entre eses blogueiros e blogueiras tan nosos, mesmo podemos presumir de ter algúns como Gala González ou Lovely Pepa, que pertencen ao exclusivo círculo desas blogueiras chamadas influencers que realmente teñen un peso neste sector. Tendo todo iso en conta, que acontece? Por que non funcionan as tendencias en galego? Pois, para empezar, porque a maioría deses blogs de moda que tanto abondan en Galicia non están en galego. A maioría, por desgraza, edítanse dende Galicia, pero fanse en castelán ou, como moito, en inglés. Cal é a razón diso? Pois moi sinxelo. O español e o inglés están consideradas linguas internacionais e, evidentemente, dan acceso a unha inmensa comunidade de usuarios e usuarias da internet. Así que, quen vai apostar por unha lingua pequena podendo facer este tipo de proxectos online ou offline nunha lingua con un potencial tremendo como esas dúas que acabo de mencionar? A escolla semella bastante evidente. Así que, se no eido dos blogs esa situación, que nos queda? Pois, nos xornais, a miúdo na prensa, existen seccións ou suplementos de moda, estilo de vida, e que casualidade que tamén
na súa maior parte, están en castelán. Resulta un tanto frustrante todo ese panorama que vos estou pintando. E non é menos, se vos digo que ata non fai moito, falar de cousas como, non sei, o estampado da tempada ou os peiteados que causan sensación entre as celebridades. Ese tipo de temas tan cotiás, tan sinxelos, tan das conversas dos cafés, todo iso quedaba restringido a esas linguas de prestixio da que vos falo, ao castelán e ao inglés. Porque o galego na práctica quedaba excluído da comunicación de moda en Galicia. O que nos leva a pensar algo así como, e logo, ao galego faltanlle recursos para falar das cousas do glamour ou que? Así que, sen máis transición, gustaríame dicirvos algo que probablemente vai a soar moi forte e prácticamente lapidario. Pero penso que é necesario que recibades un shock, unha especie de descarga, para despois poder seguir avanzando na análise da cuestión. É que o galego non é tendencia. O galego non está de moda. E canto antes o asumamos, antes poderemos avanzar ata outra situación diferente, certamente máis positiva. É tan lapidario e tan apocalíptico que isto poda soar. Siento moito, pero prefiro, son desas persoas que din as cousas claras e o chocolate espeso. Porque, deixadme que me explique. Como ia ser tendencia o galego cando temos enquisas ano tras ano que nos contan que o uso habitual por parte dos falantes non fai máis que recuar, que cada vez hai menos xente nas rúas que falan galego, que o castelán non só avanza no ensino, senón tamén no eido familiar, na vida cotiá. E ademais, non sei, cousas como que os nenos e nenas aprenden antes a decir hello, que grazas prácticamente, así que, tendo en conta todo iso, como poderíamos dicir que o galego é tendencia? Porque idiomas como o árabe é tendencia, o chinés é tendencia, todos os nenos queren falar chinés, todos queremos que os nosos nenos e nenas falen en chinés, non sei exactamente por qué, pero todos queremos iso. Pero, non sei, mesmo seguro que hai alguén por aquí que en algún momento pensou en aprender ruso, por alguna cousa da vida. E, sen embargo, non vexo que ninguén tolei por aprender o galego. Así que, só me queda dicir que, quizáis, o galego pois, se atope nunha situación tan crítica que podamos dicir que vai costa abaixo e sen freos. E iso, nas tendencias, nótase, é moito. Así que, que podemos dicir? Eu, o único que podo argumentar ante todo iso é que quizáis sexa un problema, non sei, de falta de estima. De falta de estima grave, a dicir verdade. Como un complexo de inferioridade cunha raíz bastante absurda. Pero un complexo de inferioridade ao fin e ao cabo. Así que, despois de escoitar todos estes eslogans como vivamos como galegos, presumamos como galegos, que nos repiten dende o Gadis ano tras ano, despois de ir por aí repetindo como loros, ese tipo de eslogans, resulta que, á hora de verdade, somos os primeiros e as primeiras que deixamos de vivir como galegos e de presumir como galegos e rematamos por pensar que temos unha lingua que non serve para comunicar determinadas cousas. E en segundo que contextos, é un vehículo de comunicación inferior, bastante inferior. Tanto que suprimímolo do mapa e empregamos outros para substituílo. Así que, de que pouco nos valeu propaganda, non? Non din que
a propaganda nos estimula á hora de executar accións, etc., etc., pois vese que a do Gadis non está funcionando demasiado ben con nós. Porque o que dá a impresión é que para falar de cousas como, non sei, das hortas, do marisqueo, das últimas novidades ou dos sucesos que deron no telexornal da noite anterior, entón sí, sérvenos ben o galego. Pero cando hai que falar de cousas como as prendas que se levan, os destinos turísticos máis cobizados, praceres gastronómicos, non sei, a música que está de moda en Nova York, entón é mellor non botar man do galego. É mellor tirar polo castelán, e como moito, se sabemos algunha palabra que quede ben, tiramos do inglés. Non sei, supoño que será a eterna cuestión do prestixio, como falaban tamén antes os meus compañeiros. Así que, non sei, pode ser que se botásemos unha ollada alén da nosa fronteira do sur, descubriríamos que en Portugal, por exemplo, eles, que tamén son de ler sobre tendencias, fano no seu propio idioma, porque hai cabeceiras tan senlleiras como a Harper's Bazaar ou a Vogue, e sí, está en portugués. Co cal, non sei, tendo en conta que o galego e o portugués tampouco non son idiomas tan afastados, cal é o motivo para que nós aquí non podamos ler as tendencias en galego, e os portugueses sí que teñan. Ademais, teñan revistas moi potentes en galego. Así que non podemos nin atribuílo a unha cuestión de sonoridade, porque non sona nin mellor nin peor que o galego, nin de sofisticación. Así que será unha cuestión de prexuízos. Porque si nós, os galegos e as galegas, non só os galegos e as galegas que falan en castelán, senón os propios galegofalantes, temos prexuízos en contra da nosa lingua, dependendo de que contextos estemos aplicando. Eu, hoxe, podo presumir de formar parte dun proxecto como a revista Cult, que está a poñer a súa pinga no proceso de normalización da lingua galega no eido da comunicación de moda e tendencias. Pero, en realidade, se ben o pensades, a revista Cult non é senón iso. Unha pinga pequeniña, nun inmenso océano. Así que, mes a mes, nos percibimos que vai medrando o número de persoas que nos seguen, pero precisamos algo máis. Precisamos un apoio real, porque 2 anos despois, a xente segue a decirnos interésanos moito o vosso produto, pero é mágoa que fagades en galego. Leeríamos vos se estivésedes en castelán. Así que pode ser que o galego para eles non sexa tendencia, pero para nós sí é tendencia. Por iso seguiremos facendo o que facemos, seguiremos facendo o máis e mellor, e agardamos que se ata o de agora nos ou de seguidores e seguidoras nosas vos embarquedes na nosa aventura e vos impliquedes na nosa tarefa de dignificar o galego tamén nas tendencias. Moitas gracias.